Se che digo que a semana en Galicia, en horas extra que nin se remuneran nin se recompensan, facemos máis de 120.000 horas sumadas entre todo? Pues creo, sí. Me lo creo, porque o das 8 horas, pois a algunhas persoas, vamos a decir, privilexiadas, que fixeron oposicións, e xa está. Non o sei, porque o que vexo... 120.000. Eu sempre traballei no Sergas, con o cual non podo... Son estatus diferentes. Non podo valorar. Pois pareceme realista, pero, bueno, porque é verdad, pero é unha locura, claro. Traducción, as empresas aforran máis de 3.000 millóns de euros ao ano. Xa, a costa dos traballadores. Sí, é pura plusvalía, non? Así funciona o sistema, supoño. Que te vou contar? Que sector traballas? Limpieza. Na limpeza. E é un sector no que sí que se fan moitas horas extra. Fanse bastantes. Abonan chas todas? Abonan. Na empresa que estou eu, sí, polo menos. Pois mira, eu debo dicir que traballo nun sector complicado, que é a hostelería, pero bueno, no sitio no que estou traballando ahora non fago horas extra e está todo bastante ben. Home, no sector en xeral eu teño escuitado auténticas anécdotas catastróficas, podría dicir, non? Que en outros sitios, en vez de, por exemplo, darche a extra normal, prorrateanche, danche durante o mes, prorrateanche. Como que non existían, claro. Traballo oculto, vamos a decirlo así. Pero nin remuneradas nin compensadas. Nada. Un abracito, unha palmadita na espalda como mucho. Evidentemente que se deixas escaquease todo o mundo, claro. Si traballas e non che pagan, pa eles mellor. O traballo que teño feito que non paga, pero... Bueno, eu a nivel personal creo que ten que vir un cambio de base, algo un pouco, non sei, ten que moverse todo un pouco dentro das bases. Si é certo que a legislación a veces axuda e demais, pero estamos vendo que normalmente é insuficiente ou non chega onde ten que chegar, non? Habitualmente.